O sector do marisqueo segue sen saber nada das axudas prometidas pola Consellería de Pesca. Sen prazos nin condicións claras, a incerteza crece e os mariscadores temen quedar sen apoio. A falta de información oficial sobre as axudas ao marisqueo segue a ser un dos principais problemas para as cofradías e os mariscadores galegos. A pesar de que a Consellería prometera convocatorias para este novo ano, o sector continúa sen recibir datos concretos sobre as condicións a prazos de axudas, e moitos profesionais ven a súa actividade en risco pola falta de certezas. A preocupación é especialmente grande entre os mariscadores que cada ano dependen destas axudas para continuar a súa actividade tras o paro biolóxico e outras regulacións que limitan o seu traballo. O que estamos é moi cansados da situación. A xente pensa que nós cando poñemos nun grupo avisamos á xente que é moi fácil o tema de avisar de que vai haber unha convocatoria de axudas ou de é moito máis alá que eso. Nós temos que ter a certeza de que vai haber unha convocatoria, e como vai ser, e que condicións vai haber, cando se vai cobrar, todo. Porque a xente pregúntanoslo nós, e nós temos que estar informados para nós comunicar, e nós ao final somos uns intermediarios entre o sector e a Consellería. As cofradías subliñan que a falta de aclaración sobre os detalles das axudas está a crear moita inseguridade no sector, aínda que nas primeiras reunións do ano se indicou que as axudas chegarían en xaneiro e febreiro, non hai confirmación oficial. Non tivemos unha reunión da Consellería dicíndonos que si vai haber esa convocatoria de axudas. Tuvémosla a principios de ano, cando nos dixeron que sí, pero non supemos nada máis. E se nos din agora que non? Quen é o que dou a palabra de que vai haber a convocatoria? E se non lle dicimos que o día 1, antes do día 1, tiñan que ter repositado o rol, perden a axuda. Que facemos? Por ese motivo, na reunión que tuvemos cando foi en outubro, quedouse en ter unha reunión antes de acabar o ano para que nos informaran de como estaba a situación do tema das axudas e como iban a ser. O que non pode ser é que sempre esteamos igual. O temor á incerteza é palpable entre os mariscadores. Algúns aseguraron que a información proporcionada nas últimas semanas foi limitada e que a Administración está a demorarse máis do agardado en dar respostas definitivas. Nos fixemos unhas preguntas por escrito que no seu día con Cándido, o director xeral de Pesca, que estaba antes, o exdirector, que estaba antes, pedinlle unha reunión, convocárame, díxome que despois desconvocoume ao día seguinte, dicindo que iba a ter unha reunión cas federacións, tanto provinciales como gallegas, para falar deste tema, e que lle fixera as preguntas por escrito. Fixemos as preguntas por escrito no seu día, fará ahora 15 días ou máis de 15 días, non temos resposta a esas preguntas aínda. Desde o sector insisten en que é fundamental que as administracións aclaren de forma urxente os detalles das axudas, tanto en prazos como nas condicións de acceso. A falta de respostas está a facer que os mariscadores se vexan obrigados a actuar de maneira provisional, adaptándose ás convocatorias do ano anterior. Estamos a dar paus de cego todo seguido, non podemos. Eu penso que xa chega un punto que non podemos seguir igual. A situación segue sen resolverse e mentres as cofradías esperan respostas definitivas, os mariscadores continúan a súa actividade no mar cunha gran incerteza sobre o futuro.